no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Pouca ameixa na reapertura da campaña marisqueira en Ribeira. Os mariscadores faenaron nun banco na zona de Coroso, que levaba pechado máis de medio ano. Pois pouca ameixa. Poucas. Para empezar, poucas. O primeiro día pasaron non moi ben. Aí moi pouco. Eu penso que esta semana xa a xente non se defende. É o que hai. Non sabemos onde nos vamos a meter. Pouquiña, mire, se estás vendo ti as caixas, hasta ahora é pouquiña. E de tamaño? De tamaño está algo bo, tamaño bastante bo. Semella que este tempo non foi dabondo para rexenerar, porque na primeira xornada apenas chegaron a coller os topes de 15 kilos por tripulante. No, pues aí, aquí a maioría non colleu, non, se colle. Hai pouco, eu pensei que habería algo máis, pero non hai. Me lavo 6 meses de cerrado, está claro. Eu non quería, ahora como antes, machacas moito, non hai, por iso. A maioría da xente non, andan aí aproximados, pero xa che dixo, con moitísimo traballo hasta a última hora. A pesar deste mal arranque, algúns profesionais teñen mellores perspectivas de futuro. Do primer día sempre andas a mirar para un lado, para outro, a ver se hai máis ameixas, pero de momento os primeiros días suelen pasar así. Non é como outros anos, pero, bueno, eu teño esperanzas. Teño esperanzas en que sea un ano bastante bo. Os primeiros días sempre son así que andas a tantear en varios sitios, pero eu creo que fai falta tempo. En 2-3 días é cando se ve se pode haber ameixas. O primer día moitas veces suele fallar, pero bueno, eu teño esas esperanzas. Sí, hai que ir probando, sí, a ver. Na primeira parada, o kilo roldou os 9 euros. A clave da campaña estará na evolución dos prezos condicionados pola proximidade dos festivos, que soan incrementar as cotizacións, pero tamén pola apertura das concesións na illa de Arousa, onde os prezos quedaban 1 euro por debaixo dos acadados na rula ribeirense. A maior presenza de produto no mercado pode ter o efecto contrario. Pode cotizar a alza, pero coincide que tamén na isla, que eu son da isla, tamén abriu campaña. E ao mellor perjudicalle. Sí, supuestamente está entre 9 e 10 euros. Non sei agora, porque abreu a Arousa tamén, é algo cambados, non sei como querrá o precio. Ademais da falla de rexeneración nalgúnas zonas de libre marisqueo, que mermou notablemente a produtividade, a campaña viuse lastrada pola cantidade de marisco extraído sen facturar. Así o denuncia o patrón maior da Pobra, que xunto con outros moitos pósitos da ría, leva tempo demandando un maior control para frear a venda fora dos cauces legais. Os 3 primeiros meses, ben, podemos lle dar un 6, dun a 10, pero o que é controles e vixiancia, por non poñerlle un 0, un 1. Todo o que se sacou en negro, do que me contaron a mí no Boído, do que se sacou en negro aquí en Cabío, por non haber unha vixiancia con poder, como digo eu, un membro da Xunta, un membro da Garda Civil, un membro de quen fora, pois sacouse moito marisco en negro. E iso repercutou agora en estes meses de xaneiro, febreiro e marzo. Entón, nós creo que xa fixemos unha xuntanza ás cofradías de aquí da Arousa, a maioría delas, non sei se somos 9 ou 10, para solicitar unhas medidas para o ano 2017, para a campaña de outubro, e nelas o que pedimos é iso, pedimos máis control que a unha persona xa con poder, ou sea, de guardacostas ou da Garda Civil ou de quen sexa, no control, en cada un das 3 bateas que hai, para que non todos, porque englobar ao sector que todos son ladróns, iso é mentira, pero en cada cofradía hai uns listos.
e por culpa deses listos atraen outros ao lado oscuro. Entón, se todos respetáramos que é o que debíamos de facer, tiñamos marisco para todos. Pero sempre hai uns listos. Entonces, non nos queiran englobar que o sector é o que está esquilmando o mar, porque non é todo o mundo do sector. É como se digo eu que todas as persoas que están vivindo aquí nunha cidade son ladróns. Entón, non. Hai uns, e para iso hai unha Garda Civil, para iso hai unha Policía Local, para iso hai unha Policía Nacional. Se non faría falta corpos e forzas de seguridade do Estado. E no mar pasa o mismo. Cada cofradía tes 2, 3, 5, 10, 15 os que haba. Pero eses son os que hai que controlar, porque se manteses esa línea, os outros xa pola súa naturaleza non van a roubar. Nos próximos días, os dirixentes da maior parte das confrarías arousás manterán unha xuntanza para abordar a necesidade de contar con máis persoal para control e vixilancia. Así mesmo, insisten na necesidade de acometer traballos de limpeza e rexeneración integral en Cabío, o Boído e os lombos do Ulla, para recuperar así os niveis de produción de hai anos. Ribeira volve liderar a descarga de peixe fresco nos portos galegos. Nos primeiros 2 meses de 2017 descargáronse no peirao ribeirense 3.600 toneladas, segue no Celeiro con 3.000 e Burela con 2.700. En total, a contía descargada en todos os portos de titularidade autonómica neste comezo de exercicio ascende ás 14.000 toneladas, un 20% máis que o pasado ano. En canto ás vendas, rexistrouse un incremento do 5%, con 42 millóns de euros de facturación. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O presidente de Portos de Galicia desprazouse ata o porto de Aguiño para anunciar a reparación da rampla de Barada, actuación longamente demandada pola confraría da localidade. A rampa esa, ademais, é a nivel general, toda a rampa a partir do que é media marea hacia baixo, pois está moi dañada. Entonces, claro, podes aguantar un pouco, trasladar o que son os remolques, porque nós traballamos moito con remolques as nosas lanchas a diario, pero chega un punto que cando non tes para onde tirar hai que facelo sí ou sí. El veuna ou virona e entenderon, claro que sí, que tiña que ser canto antes mellor. Esta non é a única mellora que o Departamento Autonómico acometerá próximamente no porto aguiñense. José Juan Durán anunciou que se dará resposta a unha serie de demandas formuladas polo patrón maior, entre as que destaca a mellora da rede de alumeado ou a colocación de defensas nos puntos de atraque. Tamén agora vamos a abordar co patrón maior cousas que teñen que ver co alumeado desta instalación portuaria, que vai sufrir un investimento conxuntamente con outros peiraos do Concello de Ribeira, e tamén vamos a ver outras cuestións como é a próxima instalación dunha serie de defensas para aquí no muelle para mellorar as condicións de atraque das embarcacións que aquí faenan, e cuestións, bueno, pois xa de menor calao desde o punto de vista do investimento, pero que nos demanda coa frecuencia que procede o patrón maior e tamén os propios responsables do ente públicos, singularmente os guardamuelles que prestan servicio en estos portos. O presidente de Portos lembrou que nos últimos anos se teñen acometido diversas actuacións neste peirao, especialmente no que respecta á consolidación das ramplas de Barada. A medición, a caracterización, a predición e a alerta de variables oceano-meteorolóxicas son tan só algúns dos temas sobre os que se falaron na xornada divulgativa sobre actividades de portos do Estado que tivo lugar esta mañá na Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Bueno, Portos del Estado lleva más de 2 décadas gestionando unas redes de medida de oleaje, de niveles del mar, de corrientes y realizando modelos de predicción de oleaje, temperatura, corrientes y nivel con mucho prestigio a nivel internacional y con un coste importante de todo el sistema portuario. Durante a xornada fixose especial fincapé nos novos sistemas desenrolados polo marco do proxecto Samoa. Nuestro objetivo es que todo ese coste revierta
aún más en el usuario final en cada una de las autoridades portuarias, y para ello hemos desarrollado herramientas nuevas, más específicas, software específico para móviles, a través de navegadores de web, que permiten un acceso a toda esta información de una manera más intuitiva y más adecuada a las necesidades de cada uno de los usuarios. Este tipo de xornadas continuarán sucedéndose nos portos galegos de titularidade estatal. A seguinte parada, o Porto de Vigo. O principal atractivo da ría de Muros Noia é que conserva o seu aspecto orixinal. O moderado crecemento urbanístico respetou o encanto tradicional das vilas encaixadas nesta ría, que pode presumir de ser aínda unha xoia paisaxística por descubrir. Precisamente esa é a baza coa que xoga a RD Muros Noia, que tras o seu paso por Fitur ven de poñer en marcha un ambicioso plan para dar a coñecer este xeodestino. Pois porque nós creemos que paisaxísticamente, vamos a enfocar a paisaxe, que paisaxísticamente a ría de Muros Noia ten unhas características que hai que protexer, que hai que coidar, porque nos fan diferentes. As rías, tal como eran. O primeiro paso foi a edición de material informativo e unha guía cos servizos e actividades dispoñibles en todos os concellos da comarca, dende rutas de sendeirismo ata itinerarios culturais. As publicacións xa están a ser distribuídas co obxectivo de que estean a disposición dos visitantes durante a Semana Santa. Todas aquelas actividades que neste momento na ría de Muros Noia privados e públicos están ofertando desde actividades náuticas como surf, salidas para pesca, salidas de lecer, como se di, actividade ecuestre, BTT, aventura, motor, cultural, visitas culturales, visitas guiadas. A máis longo prazo, a intención da entidade é tamén contar con informadores turísticos físicos en todos os eventos de relevancia e, finalmente, o deseño dun plan estratégico con accións conxuntas coordinadas entre os 5 concellos. O ato de presentación desta campaña rematou coa proxección dun vídeo que recolle o potencial de cada un dos concellos. Un vídeo que presentamos en Madrid, en Fitur, que recolle un poquinho todo o que é o potencial de cada concello que queremos unir a nivel comarca, non? Potencial que coa unión de todos e cada un dos axentes turísticos públicos e privados pode consolidar esta ría como un dos destinos máis completos de toda Galicia. Só polo recendo que desprendía a confraría de Portonovo ante a presenza de semellantes delicatesen a base de raia, a recomendación para asistir á 22ª Festa da Raia de Portonovo está máis que asegurada. Pero como esta aínda se celebrará os próximos 29 e 30 de abril, este ano desde o Concello decidiron agasallarnos cun adianto do máis saboroso. Trátase da iniciativa Pincho e Raia. Este pasaporte das redes se vos repartirá ahora, ademais dos carteles do evento, para que yo repartades aos vosos clientes. Os clientes entrarán nun sorteo de regalos a partir de 8 sellos, de 8 visitas, que desto que se trata é de que, pues que haya unha ruta e de que se visiten o maior número posible de locales. E o sorteo se fará o domingo día 30 na propia lonja, na propia Festa da Raia. Sorpresa de raia, 3 en raia, crocante de raia, rolo de raia con salsa de champiñóns e langostinos, raia empanada ou alioli, e así ata 16 tapas a base deste exquisito manxar. Tantos como locais participan en Pincho e Raia. A idea é que durante as semanas previas á Festa da Raia, tanto visitantes como nativos pasen por Portonovo para ter un pequeno aperitivo do que se aveciña. Con un mes de antelación e publicitando nos medios de comunicación, creo que vamos entre todos a ser quen de que cando chegue a festa vaya a haber moi pouca xente que non se entere que hubo a festa, non? Por lo tanto, as miñas palabras son de en primeira instancia de agradecemento a todos os que vos implicades con este cariño e esta tremenda vontade para elaborar exquisitamente as vosas tapas. Os venres, sábados e domingos de abril, por un prezo de 2 euros, poderán gozar destes pinchos de raia, sen esquecerse de cubrir o pasaporte nun mínimo de 8 locais, e así poder entrar tamén no sorteo. Os premios son un televisor, un curso de fotografía e outro de iniciación ao piragüismo.
no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.